Continuamos neste Vigo Debate, que a nosa mesa política con deputados autonómicos. Comezamos agora mesmo o turno para tratar esa polémica exclusión de Vigo como sede do Mundial polo momento do 2030. Tócalle falar agora a Elena Espinosa, PSDG. Bueno, eu creo que efectivamente estamos ante un escándalo mayúsculo que non se conocía desde fai moitísimo tempo. E este escándalo, inda que efectivamente non lo descubre o mundo con información que nos foi aportando, hai unha cousa moi clara, que a Federación non foi capaz en ningún momento de desmentir o mundo. Polo tanto, temos que partir de que estamos ante unha realidade. E isto arrancou o día no mes de xulio do ano pasado cunhas declaracións que fai o señor Louzán no Estadio Riazor da Coruña. Fai esas declaracións antes de recibir o Concello de Vigo ningunha comunicación oficial de como estaba este proceso. Polo tanto, o señor Louzán sabía xa que Vigo quedaba excluído. Pero o importante desto que é? O importante é que Vigo sí que figuraba nunha lista inicial, o importante é que Vigo se cae desa lista inicial e se cae por unha manipulación que fai a Federación Española de Fútbol, pero que aquí sí que hai un responsable moi claro. E o responsable é o señor Louzán. Por que o decimos? Primeiro, porque naquel momento, cando se presentan as candidaturas, ele era o vicepresidente da Federación e era o responsable de supervisar o proceso das candidaturas. Pero sabemos algo máis. Agora sabemos que había un comité técnico e que nese comité técnico se remiten correos electrónicos única e exclusivamente o señor Louzán e as outras persoas que forman parte dese comité técnico non conocen a situación. Por iso que, primeiro, é un escándalo, é absolutamente inaceptable que se trate así a Vigo, pero aquí tampouco podemos desvincular cal é a posición do señor Louzán. Non nos olvidemos que é un militante do Partido Popular nunha situación de novo de discriminar a Vigo, coste o que coste, manipulando os datos, facendo cambios hasta que lle cuadraran as cousas. O alcalde de Vigo lle deu moitísimas oportunidades para que salira, que dera explicacións, nunca as deu. Non deu absolutamente ningunha explicación, se lle advertiu tamén que non nos obligaba a ir aos tribunales e estamos nun proceso que se contratou unha asesoría xurídica para estudiar todas as posibilidades. Por que? Primeiro, queremos que Vigo este nesa lista inicial, pero queremos absolutamente transparencia neste proceso e queremos que o responsable, que é o presidente hoxe da Federación, daquila vicepresidente, é responsable de supervisar as candidaturas, de unha resposta clara ao que sucedeu. Estuvo en Vigo, solamente un segundiño, estuvo en Vigo, non se interrogou, non se lle preguntou, porque quixemos respetar a selección española femenina no seu debute aquí en Vigo e por iso quixemos apartar as cousas, pero tamén il tuvo oportunidade de facelo vindo a Vigo e sendo ilo que tomara a iniciativa. Miguel Fidalgo, Partido Popular. Bueno, pues sobre la polémica de la sede de Vigo en el Mundial, dos cosas muy claras. En primer lugar, a defender a Vigo no nos van a ganar. Al Partido Popular a Vigo, al Partido Popular de Vigo, a los que somos vigueses y que llevamos vigueses, llevamos a Vigo en el corazón, porque somos vigueses. Bien, no nos van a ganar a defender a Vigo. En segundo lugar, el Partido Popular de Vigo y todos los que vivimos en Vigo y amamos esta ciudad, queremos que Vigo sea sede del Mundial 2030. En tercer lugar, parece ser que hay posibilidades de que Vigo y Valencia se incluyan finalmente y seamos sede del Mundial. Esperemos que estemos preparados y que rememos todos en esa dirección, porque lo que importa es que Vigo sea sede del Mundial. Eso es lo que nos interesa. Y ahora vamos a ver qué es lo que ha pasado, qué cosas se hicieron mal, todo este ruido mediático de las publicaciones que saca El Mundo en el mes de marzo, porque la decisión se toma en junio del año pasado. Bien,
ahí las ciudades presentaron sus candidaturas. Las ciudades, sin preguntarle a la Xunta ni a la Diputación ni a nada. Ahí hubo un formulario, un cuestionario que son las ciudades las que lo cubren. Y parece que en un primer momento Vigo estaba dentro y luego estaba fuera. Pero en el mes de junio hubo esas reuniones previas a que se decidiera quiénes iban a estar o no. Y hubo una reunión en Vigo donde, y recoge un medio de comunicación, que es el Faro de Vigo, donde decía que el Ayuntamiento de Vigo, personas del Ayuntamiento de Vigo, decían que si le daban a Vigo el Mundial era un marrón. Eso lo decían los del Concello de Vigo, que era un marrón. Claro, porque hay que hacer las cosas. Luego, ahí pasó el tiempo, ya estaba esto como medio amortizado y aparecen estas informaciones del mundo que nos parecen escandalosas. O sea, nos parece un escándalo que se quiera birlar a Vigo de sede del Mundial para favorecer a San Sebastián. A San Sebastián. Porque aquí hay muchos intereses creados. O sea, se quita Vigo para meter a otro, que de eso no se habla. Otros se quedan dentro. Por ejemplo, La Coruña. La Coruña ya quedó dentro, con en teoría, una candidatura peor que la nuestra, un estadio que está mucho peor y mucho más atrasado que el nuestro en las inversiones, pero ahí está. Pero este es el señor Otegi, que manda bastante en el gobierno de España, y es de la Real Sociedad, de San Sebastián. San Sebastián quedaba fuera y ahora está dentro, porque los votos de Bildu influyen y mucho. Porque se habla de la federación, claro que sí, pero hay una comisión interministerial que organiza el Mundial 2030, que la preside Vicente del Bosque. Hay una comisión de supervisión, normalización y representación de la Real Federación Española, que está Uribes, que es el presidente del Consejo Superior de Deportes, y su ministra Pilar Alegría. La ministra Pilar Alegría, que es tan famosa estos días, portavoz del Gobierno, es también la ministra de Deportes y es la que supervisa y está al frente de esta comisión de supervisión. Quiero decir, vayamos todos, ¿qué estamos buscando aquí? Buscamos otro lío, que si Louzán, si Louzán era vicepresidente, pero bueno, ese ahora es presidente. El objetivo es que Vigo sea sede del Mundial. Ahí vamos a estar todos juntos. Termine, el Partido por favor, Popular, que está dentro, que está apoyando la reforma de Balaídos a través de la Diputación, que ya el presidente de la Xunta ha dicho que iba a comprometer la misma financiación que en Coruña, si al final cualquier sede de Galicia sale elegida, pues es por lo que tenemos que ir, por ese camino, no buscar otra vez el follón y buscar el lío, que es en donde el Partido Socialista y donde Abel Caballero se siente muy a gusto. Sí. Ahora, quenda de réplica, Alexandra Benega. Señor Fidalgo, tanta insistencia en intentar defender que o que pensa o Partido Popular de Vigo, con esa coletilla, canto lle quero o Partido Popular de Vigo a esta cidade, parece confirmar, ¿no?, que no resto do Partido Popular non opinan o mesmo, parecía máis ben eso, sí, que están vostedes bastante sós, mentras os seus están atacando a cidade, non? E o peor de todo é que tanta insistencia na demostración de cariño a esta cidade, mentras os seus están facendo o que están facendo, pero que ao final o seu discurso acaba sendo o de xustificar o injustificable, non? Bueno, eu creo que a demostración dunha posición bastante difícil do Partido Popular de Vigo nesta materia. Están vostedes facendo un papel bastante complicado. Nos insistimos, lamentamos a falta de acordo, creíamos que era momento de ter unha posición unánime de toda a corporación, unha posición de cidade, onde se pedisen explicacións, onde se exixise que se fixesen públicas as baremacións, cales foron os criterios para elixir as sedes e tamén que se depurasen responsabilidades. Lamentamos que por ambas partes, tanto do Partido Socialista como do Partido Popular, non houvese esa vontade de chegar a un consenso que consideramos imprescindible e tamén, bueno, dende o BNG queremos instar ao Goberno Municipal a que tamén faga pública toda a documentación da candidatura para esclarecer calquera dúbida que tamén houve pairando aí no aire sobre supostas carencias na candidatura, porque tampouco coñecemos cal é a información, a documentación que se presentou. E para exixir esa transparencia, pois creemos que tamén é oportuno que o Concello tamén faga ese exercicio de transparencia, ambas institucións. Insisto, o peor de todo é que aquí houve unha posición partidista e non unha posición de cidade. Elena, PSDG.
Bueno, a ver, señor Fidalgo, aquí solamente hubo dous marrós moi gordos. E os dous marrós moi gordos foron originados polo Partido Popular. Un deles, e casi empezo de atrás para adiante, cando a presidenta do Partido Popular en Vigo dice que ela apoyaría Vigo a pesar das carencias. É dicir, a ver, señor Fidalgo, tería que falar das bondades do proxecto e non das carencias do proxecto. En segundo lugar, cando o alcalde de Vigo se dirixe ao presidente da Xunta de Galicia dicíndolle que pide apoio para que a Federación Española de Fútbol faga públicas as baremacións, as actas e os criterios que aplicaron, recibe unha resposta por parte do conselleiro ou do vicepresidente, do que depende de Deportes, do señor Diego Calvo, donde dice textualmente que Vigo se queda fora por ausencia de influencia. Home, eso me parece gravísimo, señor Fidalgo. É dicir, que se este dicindo que Vigo non levou padriños para que se lles asignara a sede de fútbol cando era un concurso público. Me parece que isto sí que é o que responsabiliza realmente o Partido Popular nesta historia. E o Goberno de España sempre estuvo aí, e que ten moitas declaracións do presidente do Consello Superior de Deportes dicindo que Vigo que queres tiña que estar. E aquí o que estamos falando realmente é dunha manipulación, porque todo está demostrado, todo está, gracias, insisto, a un periódico que o fixo público, documentado. E toda España hoxe está, ademais, sorprendida do que pasou, porque é un escándalo máis na Federación Española de Fútbol. E, insisto, hai que pedir esa restitución de Vigo como sede e, insisto, hai un responsable directo, e ese responsable directo é o señor Louzán. E o señor Louzán é un militante do Partido Popular e non é calquer militante de base, porque tuvo postos de moitísima responsabilidade. E estamos esperando a día de hoxe que abra a boca. Si non tuvera nada que esconder, si non tuvera nada que ocultar da manipulación que fixeron e do cambio de criterios que fixeron, posiblemente hubiera dado transparencia a este proceso. Así que, si todos queremos remar na mesma dirección, ustedes tíñano moi fácil, dicindo que falar o señor Louzán e que der explicacións. Insisto, non o fixeron, o que acompaña é culpable, non, pero é cómplice, sí. Así que, neste caso, o Partido Popular é cómplice por non axudar neste proceso. Bueno, termina este bloque, Miguel, do Partido Popular. Non lle compramos o discurso, ainda que o intente, non lle compramos o discurso. A realidade é a que, evidentemente, como lle digo, a vigueses non nos van a ganar, o Partido Popular quere que Vigo sea sede do Mundial, evidentemente non se fixeron moi ben as cousas, señora Espinosa, aparte de decir que se nos daban a Vigo a candidatura sería un marrón, que o dixeron, pois non enviaron, non fixeron unha candidatura potente como fixeron, por exemplo, outros. Por exemplo, Coruña. Por que lle deron a Coruña? Por que Coruña está dentro e Vigo está fora? Por que está dentro? Si ten unha alcaldesa socialista igual que Vigo. Señor Fidalgo, pero o problema é que Vigo estaba dentro. Pero Vigo quedou fora. E ainda cos cambios... Non, señor Fidalgo, Vigo non quedou fora. Vigo o votaron, porque na primeira lista sí que estaba. Porque estaba nos 5 raspados. Nos conformamos ca primeira lista sin manipular. Con esa nos conformamos todos. Na segunda lista, Coruña... A señora Fernández tamén se queda na primeira lista. Na segunda lista, Coruña seguía dentro e Cornellá Prat tamén seguía dentro. Pero si é un problema político. Entenda que é un problema político. Si é político, vostedes son os que gobernan en España. O presidente do goberno, o presidente do C... Vamos a ver si o propio... Mandan moito máis que o vicepresidente. Señor Fidalgo, si está dicindo o comité técnico que están 3 membros, unha dimitiu porque non quería falar, e os outros dos que se quedaron están dicindo que non sabían nada, que non ten ninguna información de que estaban falando. Eu lle digo, nos vannos encontrar con vostedes
co goberno de Vigo apoiándolles para que Vigo sea sede do Mundial. Apoiamos tamén ese estudio que acaban de encargar a un despacho xurídico para ver si pode haber materia para levar isto aos tribunais. Co PP de Vigo, coa presidenta do PP de Vigo, Luisa Sánchez, van contar. Nós queremos que Vigo sea sede do Mundial. Despois habrá tempo de ver quen fixo ben os deberes ou non. Porque hai informacións tamén de outros periódicos, por exemplo, do Diario Marca, donde dicen que o documento da candidatura de Vigo, pois, por exemplo, levaba preguntas en blanco. Por exemplo, levaba a financiación que dice que non había compromiso da Xunta de Galicia. Vostedes mesmos cubriron ese documento dicindo que as obras de ampliación íbanse financiar co 50% do diñeiro que viría da Xunta. O 50% pagaría a Xunta, o 35% pagaría a Diputación e o 15% o Concello. Fíxense, gobernos do PP, sin falar con eles, xa decían que íbamos a pagar a conta o 80... E se non que asumían o Concello todo. Bueno, e se non, nos pagamos... Claro. Non sei se ven eso aí. O que ven, eso non ven aí. Eso dixo de palabra despois o alcalde. Pero quero dicir que nós vamos a estar apoiando a Vigo como sede mundial. Creo que vou para Vigo. Creo que non é que nos poña no mapa, porque Vigo xa estaba posto no mapa. Vigo xa foi sede do Mundial no 1982. Eu fui ali a ver algúns partidos, a ver a Perú, a ver a Camerún, e foi unha maravilla. É bo para a hostelería, para a industria, para o orgullo de cidade, e por eso Vigo quere ser sede do Mundial, pero non se fixeron moi ben as cousas. Agora non está todo decidido. Parece que hai unha segunda volta. O señor Louzán dice que Vigo e Valencia teñen que ser sede do Mundial. Eu confío en que Vigo sea sede do Mundial. Yo digo, o mellor desde... porque son optimista por naturaleza, pero creo que Vigo vai ser sede do Mundial, e aí é cando tamén temos que estar todos a unha para apoiar que isto sexa así. Bueno, deixamos este asunto porque nos queda moi pouco tempo, así que quería tratar tamén o tema da sanidade aquí en Galicia, porque hubo recentemente unha manifestación en Santiago de Compostela, que con moitísima participación, e estaban apoiando tanto o BNG como o PSDG, e en contra, evidentemente, a Xunta de Galicia, que dicía que, bueno, que rexeitaba os argumentos dos convocantes da plataforma SOS Sanidade Pública, e tamén defendo que sí que fixeron unha reducción das listas de espera. Así que comeza, en este caso, a deputado PSDG Elena Espinosa. Bueno, a situación da sanidade en Vigo está nun momento límite. Eu creo que isto o pode comprobar calquer vigués ou calquer viguesa que teña que ir a un centro de saúde ou que necesite acudir a un hospital. Donde están os maiores problemas, dado que temos pouco tempo? Primeiro, na atención primaria, pero tamén nos retrasos que temos para ser atendidos por un especialista ou para unha intervención quirúrxica. E por que sucede isto? Bueno, pois isto sucede porque Galicia é unha das comunidades autónomas que menos gasta en atención primaria. Se collemos o que gastan as comunidades autónomas, Galicia está por baixo da media, e vou por dous exemplos claros, unha dunha comunidade do Partido Popular e outra do PSOE. En Galicia gastamos o 11,8% en atención primaria, en Andalucía o 17,5%, en Castilla-A Mancha o 16%. E isto está sobre o total do conxunto. Polo tanto, aí temos a primeira xustificación. E isto en que se traduce? Pois se traduciu en que nos quedamos sin médicos de atención primaria, nos quedamos sin médicos de familia, se reduciron plazas, nos falta o 15% de plazas de pediatra. Temos o índice máis baixo de enfermeiras de toda España e o máis grave para todo, que, según nos di o Centro de Investigacións Sociolóxicas, isto non o di o Partido Socialista, tardamos 7,59 días de media en ser atendidos por un médico de atención primaria. Isto non se soporta, non é asumible que tardemos 8 días de poder ir ao médico de cabeceira, como conocemos habitualmente, co cal a xente que pode se vai a un privado e a xente que non pode se vai a urxencias, co cal estamos xerando o segundo problema, que é saturar unhas urxencias cando mellor o que vamos ali non é por a urxencia. E o segundo problema son as grandes listas de espera. Según os datos
da propia Xunta que publicou a final, o sea, correspondientes a finales do ano pasado, temos 71.204 personas esperando para unha cirurxía, para unha proba diagnóstica ou para unha consulta do especialista. E isto, ademais, é moitísimo máis do que tiñamos antes da pandemia. E isto é o que non é aceptable. Teríamos que ir, desde que pasaron os primeiros anos da pandemia, que iso é asumible e entendible, teríamos que ir pouco a pouco millorando. E a realidade é que hoxe estamos bastante peor que no ano 2019. Temos máis de 5.000 persoas máis en lista de espera que tiñamos no ano 19. Tardamos máis nunha cirurxía, tardamos máis en que nos chamen para unha proba ou tardamos máis para que nos chamen para unha consulta. Quedaríanos moito para falar, porque eu sí que nos daría para un monográfico total a ver se podemos facer unha mini réplica ainda que sexa. Miguel, Partido Popular. Bueno, pois, a pesar de que falen moi mal da sanidade pública galega, pois eu creo que é un dos asuntos onde temos que estar orgullosos, porque temos unha sanidade das mellores do mundo, e uns tanto infraestructuras como profesionais. Vostedes se dedican a vilipendiala, a falar mal da sanidade, a facer manifestacións, levar as pancartas. Recordamos a manifestación que fixeron contra o Álvaro Cunqueiro. Se o Álvaro Cunqueiro é dos mellores hospitales de España, calquera que vai ali, pois é que alucina, do servicio, das instalacións e de todo. Do Álvaro Cunqueiro. Temos que estar orgullosos, de verdade, veñen de toda España a ver o modelo de xestión sanitaria que temos aquí en Galicia. Fala vostede de que non se destinan recursos e todo está fatal. Mire, voulle dar uns datos. A nivel orzamentario nunca hubo tanto diñeiro na historia como este ano para a sanidade. 5.458 millóns de euros. 5.458 millóns de euros. Nunca hubo tanto diñeiro para a sanidade pública. Nunca hubo tantos profesionais contratados polos Sergas como hoxe. 43.700. 43.700 persoas traballan en Galicia nos Sergas. Na atención primaria, nunca hubo tantos recursos e personal como hoxe. Se destina, desos 5.400 millóns de euros, 1.700 millóns son para a primaria. O 30,5% do orzamento de sanidade, o 30% é para a primaria. Nunca, bueno, temos o calendario de vacinación máis completo do mundo. Temos 450 centros de saúde. Iso, moita xente mellor non o sabe. En Galicia hai 450 centros de saúde. Hai ao menos un centro de saúde en cada concello, ao menos un. Temos a tecnoloxía máis potente que hai en España en robótica, en cirurxía robótica. Temos, por exemplo, estamos facendo o primeiro centro que hai en España de protonterapia, de terapia con protóns. E, bueno, quero dicir, sí, que isto, claro, das listas de espera, nunca se fixo tantas cirurxías como este ano pasado. 205.000 cirurxías, intervencións. Entonces, teño aquí moitísimos datos, pero, claro, vostedes tamén teñen unha responsabilidade. En Madrid, o Ministerio de Sanidade, que é do Partido Socialista, que levan 7 anos gobernando con Pedro Sánchez, pois son os que deciden as plazas de MIR ou non, ou as plazas nas facultades de medicina. Entonces, ou se votaron en contra, impediron, non votaron en contra, impediron que se puderan ampliar 2 anos máis a idade de xubilación dos médicos de 70 a 72 anos, os que quixeran. Teño que cortarte porque senón non fala Alexandra, e logo os deixe 30 segundos, 30 segundos deixo logo. Só lo digo, é mellorable, evidentemente mellorable, estamos traballando para mellorar a sanidade, pero fala un pouco mellor da sanidade galega, porque é para estar orgullosos dela, de verdade. Alexandra, venega.
Ben, decía o señor Fidalgo que Vigo é referente no modelo do Partido Popular e neso ten razón, é referente nese modelo privatizador que está... Efectivamente, é a referencia do Partido Popular. Vamos a explicar en que consiste ese modelo privatizador do Partido Popular. Dun lado, degradar a sanidade pública, as listas de espera non deixan de aumentar, temos 70.000 persoas en lista de espera neste momento, e todo isto por la falta de investimento na pública. Eso por un lado. Pero por outro, o Partido Popular cada vez incrementa máis o que destina á sanidade privada. En Vigo, 200 millóns de euros ao ano de investimento vanse directamente para a sanidade privada, mentres, insisto, están desmantelando a sanidade pública. Isto é modelo privatizador de libro. Non sei a quen traen vostedes a estudiar, non quero coñecelo, sinceramente. Non sei a súa teima contra Povisa, non sei que teima ten contra Povisa. Claro, é que hai que explicar todo no conxunto. Cal é o O modelo do BNG Partido contra Popular? Povisa. Hospital Álvaro Cunqueiro, 470 millóns de euros de máis que pagaron, hai estudios que falan incluso de que poderían ser de en torno a 2.000 millóns de euros, mentres, ao mesmo tempo, deixaron un hospital un 25% máis pequeno, sen pabellón de investigación, con 620 camas menos, 11 quirófanos menos, a metade de salas de radioloxía, e por todo eso vostedes pagaron de máis. Ese é a referencia do Partido Popular, que é un escándalo que vostede diga que está orgulloso desto. É un escándalo. Estou orgulloso da sanidade galega. Como pode decir que está orgulloso do que se fixo co Álvaro Cunqueiro? E a consecuencia foi que logo vimos a pacientes oncolóxicos tendo que ser derivados a Ourense porque vostedes recortaron aí. Vemos hospitais a medio gas, o Meixoeiro, o Nicolás Peña, que poderían estar prestando un servicio que vostedes o teñen o medio gas. Para que? Para, por outro lado, decir, necesitamos seguir inflando as contas de beneficio da sanidade privada viguesa con esas transferencias de 200 millóns de euros anuais. Temos unha situación límite na atención primaria, xa é habitual nos centros de saúde da nosa cidade esperar 15 días por unha cita en atención primaria, o cal invalida totalmente o sentido da atención primaria. Consecuencia tamén, PAC saturado, temos as urxencias hospitalarias saturadas, faltan ambulancias e claro que hai que falar tamén da anomalía de Povisa, porque vostedes acaban de asinar 195 millóns de euros de contrato por 2 anos, cando, insisto, vostedes teñen a medio gas e están desmantelando a sanidade pública, porque a foto ten que ser de conxunto. Non podemos só ver o contrato de Povisa sin ver o que están facendo vostedes no outro lado, que o que están facendo é desmantelar a sanidade pública para seguir incrementando o negocio de Povisa. E xa remato, e a guinda do pastel é como teñen vostedes a saúde mental nesta cidade. Entre 9 e 12 meses de espera para a primeira cita de especialista. Falla de profesionais en psicología clínica nos centros de saúde, que vostedes din é que non podemos contratar máis médicos, non hai forma de resolver a situación da atención primaria. Unha de cada 3 consultas ten que ver con psicología. Por que non hai contratación de psicólogos clínicos na sanidade pública? E por non falar xa, non entrar na situación da unidade infanto-xuvenil que é desastrosa. 30 segundos cada un, he tenido que cortar, o sea, que breves, por favor, concisos. Que quede moi claro que os socialistas nunca falamos mal da prestación que fan os profesionais da medicina. Se hoxe temos unha sanidade como a temos, é polo compromiso do personal sanitario que moitas veces vai máis alá do que lle corresponde. E non confundamos esa calidade, sino ca accesibilidade, porque o problema, señor Fidalgo, é chegar, é ir ao médico, é que atenda un especialista, é que operen. Desde que un está dentro do sistema, funciona perfectamente gracias a eses profesionales, pero non se pode acceder aí. Ese é o gran problema, resumindo moito. Miguel, PP, 30 segundos. Eu quero dicir que siguen falando mal da sanidade. Os concertos coa sanidade privada, cando gobernaba o bipartito, supoñían o 6% do presupuesto do Sergas e agora supoñen o 3% do presupuesto do Sergas. Polo tanto, nos derivamos menos a privada que derivaba o bipartito. E tamén quero dicir que nunca hubo tanta actividade nos fins de semana, nas tardes, nunca hubo tantos investimentos tecnolóxicos como hoxe, e por iso tamén quero decir que en Povisa se fixo un moi bo traballo, se está sergastizando Povisa, se están xa trasladando as actividades máis complexas para o servicio de saúde e xa non se paga por cápita, senón pola
cada asistencia. Hai máis de 100.000 persoas que teñen a súa cartilla en Povisa, non sei que quería facer o Partido Socialista e o BNG con esas persoas. Alexandra, 30 segundos acabamos. Nos creemos claramente que temos que camiñar cara a absorción de Povisa nos Sergas, igual que rescate da concesión privatizadora do Hospital Álvaro Cunqueiro, porque o que temos que camiñar é cara a unha mellor sanidade pública, non para o desmantelamento da sanidade pública e o incremento dos beneficios desa sanidade privada. Porque o Partido Popular non mercou Povisa cando se vendeu a precio de ganga? Porque vostedes son funcionais para esas empresas. Ou a Xunta de Galicia, bueno. Por que non o fixeron? Porque vostedes non estaban pensando en mellorar o servicio público, senón sistemáticamente no que vostedes chaman sergastizar, non é sergastizar porque haxa mellor servicio. Sergastizar significa que cada vez se transfiran máis recursos públicos para esa sanidade privada. Ese é o modelo privatizador do partido. E ata aquí. O temos que deixar que xa estamos fora de tempo. Así que, Alexandra, Elena, Miguel, un placer os tres e moitísimas grazas por estar con nós. Gracias a vostedes. E a vindeira semana máis Vigo Debate aquí en Televigo. Os esperamos. Adeus.